Este é Noé, o novo membro da familia. Esta é a miña habitación. Eu penso que hai máis apuntamentos que roupa. Non, en xeral. creo que non. Sí. Ti ora imagínate poder ter unha estantería baleira, estas dúas, por suposto, unha estantería baleira, non sei, para poñer aí algo diferente que non sexan libros e libros e libros, estas cousas que son horrorosas. As estanterías son para os libros. Eu o que quero é que che desfagas de montón de papéis que tes aí. Imos sacar todo isto e temos que revisar, porque es que aquí tes de todo, libretas... Libretas, sí. Son libretas para cando necesito facer calquer cousa, collo a libreta e escribo. Non teñen nada. Non teñen nada? Non. Ai, Deu. Pois veña, ti tes que tomar a decisión. Eu, de verdade, claro, eu collería todo e tiraría todo. Todo O sea, non, quedaríame con aquelo que de verdade... A ver, mira, folios... outra- Esta é a miña libreta das recetas que fago con Roy, de Vale. postres. Esta sí que non se pode tirar. Claro, vale, perfecto. Que non hai maneira de que descarte ni un só apunte. Solamente descartou as sendas que tiña do 17, do 16, do 19, do 20. O único, pero que non, que apuntes non. Así que, ao rocho. Pero aí, non. No armario, non. Que non podo nin sacalo porque non me cabe. Non teño espazo para poder sacar. Estas cousas son todo libros. Todo tamén. libros, sí. Todo libros. Entón, destos hai millóns, pero millóns, xa non conto. Entón, que? Todos os necesitas cada ano para facer cousas. Sí. Todos. A ver, sí que necesito os E libros os de apuntes administración. tamén. Claro. Entón, Todos non os descartamos apuntes. nada de aquí. Non, se pode ser, non. Eu quería que me ordenaras, non que me eliminaras Ordenar cousas. Non é é tirar. Ordenar non é tirar. Ese é o problema, que como ninguén ensinounos e ninguén díxonos que ordenar é descartar, se eu quero ter máis espazo, ou sacamos cousas ou non temos Ou espazo. organizamos mellor. Non, Sí. aquí non se pode organiza. Se hai que decidir que libros... Non, entón imos facer unha cousa. Tiñas rocho, verdad? Non é que Sí. non vou a estar aquí, claro, non vou a estar pendente porque eu o que quero organizar é isto, é o Sí. armario. Non vou organizar isto que, como ti dis, está ben. Sí. Entón, isto todo vaise para o rocho. Esa está, esa cando decidas ti. Todo? Claro, Bueno. cando decidas ti vou facer a oposición de turismo, va a ser colle esa caixa. Vale. E é moi dura, é moi dura. Realmente ás veces di as cousas dunha maneira demasiado brusca. Pois imos meter aquí todo o que son Ai. papéis. As miñas axendas. Sí. Aquí está, mira, é que teño Da cousa, todo... da cousa, pero É que xa, dame rabia, o ano pasado xa pasou e os outros aínda máis. Xa, bueno, así que adeus xa pasou. axendas. Eso, Toma. moi ben. Adeus, adeus. Adeus, adeus. A Moi miña ben. libreta de recordos. A ver, se queres guardar unha libreta de recordos, non hai ningún problema. Ti podes ter unha caixiña cos teus recordos. Ben, imos con a roupiña, ou un pouquiño, que aquí ten pinta de algunha, non? Quedarlle pequeno. Si hai ¿No? algunha, si creceu agora estes últimos días un pouco e algunha sí que lle queda pequena. Ben. Este body, por exemplo, quedalle pequeno, é certo. Se non lle sirve. Vale, É entón, que crece moi ti tes- rápido, Sí, moi, por eso non se Rapidísimo. pode ter tanta roupa. Ten 2 meses solo. Por eso non se pode ter tanta... Sí, Mira que cosa. Sí. Vale, entón, Es- que facemos? a ver, Isto este é para canto donar. é? Este é de prematuro. Este é pequeno total. Este o puxo ata nada, Claro. foi unha semana, pero que de repente, nada, engorda e xa non lle sirve. Gardamos a roupa, non facemos revisións, que deberíamos facer revisións pois cada 2, 3 meses, sobre todo con nenos tan pequenos que crecen tan rápido. Non facemos esas revisións e cando o neno ten un ano, un body de 3 meses, é normal. Este está feito polvo. Este era teu só ou... Non, este deronmo. Si, este xa Nótase. pasou Esto xa máis vida. Sí. Non damos isto. Non. Isto fora. Sí. Lola, oggi, pensando solo había otro sí. Ya yo le di toda la posi. Shampoo de coco, ya me subale. Que che pareceu? Ben, a verdade é que unha vez que te pos, sí que é certo que non necesitamos tantas cousas na nosa vida, pero foi duro, porque Claro, é hai duro cousas empezar, que... pero despois- Claro, hai cousas que tes, bueno, un pouco de valor sentimental, pero, bueno, ao final, nada, tes razón. Non pasa nada. Hai que... Non? Sí. Non pasa nada. Sí, liberamos Que espazo. día, Nai? Ana, di que é moito. Ti estás segura do que vas a tirar todo isto?
Sí, Non sí. desaleu todo. A ver, unha vez que me Do puse... armario solamente de aquí. No, isto non. Isto é a miña bufanda que a fixen eu, isto levo mo eu. No, pero como vai ser? Pero si isto é moitísima roupa que tiña ela, que xa non pon, que xa non Pero podemos utiliza. mirar a ver o que hai. Iso vaise doar... No, miro eu. Primeiro. Vaise doar a asociación, non? No, pero primeiro miro eu, unhas porque amigas. mira, aquí creo que tirou cousas miñas, Non confiaba nada no que se tirou porque empezaron a tirar e tiraronme tamén as miñas cousas. Eu nin sabía que ali había as miñas cousas, que había unha bufanda, un chal, madre mía. Feito o descarte, que é a parte máis dura, así que agora sí que necesito rematar, estar sola para ver como facemos aquí... Un caixe de bolillos. Sí, eso, Caixe un de caixe de bolillos. bolillos imos facer. A ver, sí? Vale. Imos aprender a dobrar un body de bebé. Dobramos normal, como si dobrásemos unha camiseta, e o que facemos é doblalo en 3 veces, porque a idea é que se quede en vertical no caixón. Este é Noé, o novo membro da familia. Eu penso que hai máis apuntamentos que roupa. No, en xeral. creo que non, Sí. Isto todo vaise para o rocho. Esa está, esa cando decidas ti. Claro, é di a nai. Ana, e di que é moito. Ti estás segura do que vas a tirar todo isto? I'm coming back down tonight. I'm coming home, I'm coming back down tonight. Hola. Hola. Que tal? Ben. Sí. Como está Aquí este nanito? ansioso por ver o que fixeches. A ver. Bueno, Que pasou? fixen o que puiden, porque é o que é. espazo é o que é. É o que é. Pero bueno, fixemos espazo, eso sí. Así que imos. Home, claro, Mira. con moitas ganas de ir. A ver que fixeches. Feel buried alive. ¡Hala! Bueno, mira la cama. La cama. La has modificado. Sí que hubo cama. E collía desa maneira. Xa, madre mía. Colleu, a cuna, Ai. aínda un espazo, aí. Sí. E o sinfonier. Sí. É máis grande, non? Parece máis grande. Non Faise sei, máis- porque claro, máis grande. é tan pequena a habitación, pero o sea, a mí o máis importante é que a ti che pareza que é máis grande. Sí. Eso é importante para mí. O momento da habitación foi impresionante porque non me esperaba que cambiara tanto. Nun espazo tan pequeno tampouco había moito donde modificar. Sí que houve un gran cambio. Imos ver o que fixemos no armario, ver, que era a ver. o noso tema, de acordo? Entón, de todo o que había, pois hai menos. Os trapiños, os panos do bebé e os babeiros tamén, que os teñas a man, que os tiñas ali, todo ciscado, todo revolto, e todo así. De acordo, aquí, as toallas e as mantiñas tamén. Genial. Vale, Mira que ben a man. Arriba tiñas 3 caixas, agora son 2 con cousas de outra tempada, cousas que tenes aí para guardar, de acordo? Sí. Cando cheguei, bueno, o cambio foi ben, claro, totalmente distinto, cambiou, e o do neno quedoulle ben, parece que non, pero é outra cousa, de coller ali as cousas quedou cómoda, a verdade é que sí, que quedou ben cómoda. A ver, Vale. este lado. Este lado do armario. Que fixemos? O mesmo, bueno, todas as perchas cambiadas. Son moi importantes as perchas. Ti tiñas perchas de veludo tamén, pero de diferente color. Sí. Far from the fallout. Parece Aquí, que hai menos cousas. Valeiro. E para que queres un estante valeiro? Pois para algo que podas aí precisar, para algo novo que entre, por exemplo. Temos que ir de compras. Vale, a mí non. Pero está valeiro, que é o importante. De acordo? A roupa do bebé, a cómoda, Mira que bonito. Pixamas Fácil de coller. e os bodies. De acordo? Sempre todo en vertical para que podamos ver o que temos. Claro, mira que ben queda. Ten Encanta. 2 meses, por favor.
pidocho. Gustoulles moito o armario, pero o cambio da cama, non sei, pero que se non cambiamos a cama, a cómoda non podía entrar. Vale, por último, penso que o máis importante, ter aquí un pasilliño onde podas recuperar a túa mesita de noite e ter aquí a cuna tamén, de acordo? Cambiamos aquela cestiña que tiñas alá enriba da cabeciña tal e aquí tes os pañais, as toalliñas, as cousas que necesitas. Perfecto. Nesta caixiña e aquí, para non ter o cambiador enriba da cama todo o rato, pode ser aí ou tamén podes guardalo aí. De acordo? Que Así, aí queda queda mellor. máis escondido. Sí. Eu espero que agora empeces unha nova maneira de facer as cousas, unha rutina. E, bueno, espero que sea bo para ti. Sí, penso que vou manter esta posición e a ver como se me acostumo a ela. Moitísimas grazas por deixarme entrar na vosa casa, Mari Carmen e Laura. Moitas gracias por vos por vir aquí. Nada, moitísima sorte. Graciñas. Ata a próxima. Sí? Gracias. A ver. Veña. Veña. Hasta logo. Gracias.